Non hai pobo no mundo, por lonxano que estea, onde a danza non sexa un instrumento cultural que forma parte da identidade dos povos. Polo tanto, celebrar o Día da Danza, celebrar o Día Mundial da Danza é celebrarnos a nós mesmos e a nós mesmas como unha humanidade que se transforma a traveso da cultura. Ahora imos por un temiña máis, imos facer uns cantos pasos de baile. A Deputación de Pontevedra ao fiadeiro polos 25 anos de labor na cultura tradicional. Vigo, abril 2021. O baile tradicional naceu pois nos torreiros, despois de unha xuntanza, despois de un traballo para celebrar o nacemento dun neno, unha boda, e non podemos sacalo de onde naceu, que é da rúa, e así que estamos moi orgullosos de poder estar hoxe aquí, na rúa, e actuar para todos vocês. Que o Día Internacional da Danza. Nos gustaría que participases con nós. 1, 2, 3, palmadas. Arriba, vai.